Punto oitavo, moción de Betanzos Novo sobre o Parque Histórico do Pasatempo. Portavoz de Betanzos Novo ten a palabra. Ben, o debate aberto na sociedade sobre o estado de degradación do Parque Histórico do Pasatempo e a nova correlación de forzas xurdida das eleccións municipais do 2015 frutificaron finalmente nun consenso alcanzado entre todos os grupos políticos que compoñen esta corporación que conseguimos aprobar, mesmo por unanimidade, un conxunto de medidas e de accións encamiñadas a restaurar e rehabilitar e poñer en valor o Parque Histórico do Pasatempo. Entre as medidas postas en marcha, destaco, entre outras, a de impulsar a declaración de ben de interese cultural que outorgue a debida protección xurídica ao Parque Histórico do Pasatempo, ao seu contorno, frente aos ataques de especulación inmobiliaria e facilitar a colaboración de distintas administracións públicas para poder financiar sostiblemente a rehabilitación integral do pasatempo. O procedimento para a declaración de IBIC foi iniciado xa no ano 1981, pero leva paralizado máis de 35 anos pola Consellería de Cultura, sen xustificación nin explicación ninguna ata o de agora. Para desbloquear ese estado de paralización do expediente, o Concello de Betanzos, a instancia do Pleno da Corporación, por unanimidade, presentamos unha nova solicitude de declaración de BIC en marzo de 2017. Segundo dispón o artigo 16 da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, a solicitude se entende desestimada cando transcurran 6 meses desde a presentación da solicitude sen que a Consellería adote resolución expresa, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural neste caso. Contra esa desestimación presunta, o Concello pode, se quere, interpoñer recurso de alzada perante o Conselleiro de Cultura. A solicitude do alcalde, en cumprimento do mandato da corporación, foi presentada, se non temos malos datos, en marzo de 2017 e, polo tanto, o prazo de 6 meses ou xa transcurriu ou está a piques de transcurrir sen que teñamos noticia, polo menos non se nos dou ningunha, de que a Consellería teña adoptado algunha resolución expresa. Neste sentido, o que procede é interpoñer recurso de alzada ante o Conselleiro e se ese recurso de alzada non fora resolto, entenderíase estimado por silencio positivo a petición. Por outra parte, non hai que olvidar que nestes meses o estado de degradación do Parque do Pasatempo seguiu empeorando. Segundo se ven denunciando públicamente pola Asociación de Amigos do Parque do Pasatempo e segundo se recollen nas novas aparecidas na prensa durante este mes de setembro, volveron a producirse novos destrozos na zona do estanque, apareceron algunhas fendas nos muros que teñen un tamaño considerable e que poñen en risco tanto as persoas como os bens de valor cultural. Compre, entendemos, executar as medidas de emerxencia e só as de emerxencia necesarias para evitar que se produzan novos danos ou deterioros que poden resultar irreversibles. Por todo isto, o Grupo Municipal de Betanzos Novo presenta ao Pleno ou propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao alcalde a comunicar á Consellería competente en materia de patrimonio calquera dano ou prexuízo que sufrise o Parque Histórico do Pasatempo e que afecte de forma significativa o seu valor cultural, dando cumprimento por parte do Concello ao deber de comunicación establecido no artigo 37 da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. Segundo, instar ao alcalde a executar as medidas de emerxencia, recalco, de emerxencia necesarias para evitar danos ou deterioros irreversibles, que se limitarán a estritamente necesarias para evitar as causas urxentes do seu deterioro de forma provisional, cumprindo os requisitos exixidos nos artigos 39 e 43.5 da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. En terceiro e último lugar, instar ao alcalde a interpoñer recurso de alzada ante o Conselleiro de Cultura contra a desestimación da solicitude de inicio do procedimento de declaración de BIC no caso de que transcorrese o prazo de 6 meses sen resolución expresa. Mais nada.
Portavoz de Betanzos en Común. Non podemos, por máis que evidentemente apoiar a moción, como xa temos expresado, se ten falado moitas veces aquí do pasatempo, non folga volverse a estender outra vez máis. Evidentemente hai unha cousa importante e, como decía o portavoz que me precedeu de Betanzos Novo, falaba do tema de presentación do recurso de alzada. Se falara xa no seu momento, cando se presentaba, que había 6 meses para esa contestación polo visto, ao saber da corporación, polo menos de nós, non chegou ningunha comunicación por parte da Xunta de Galicia. Tamén é coñecido o feito de que se poden estirar eses tempos que son relativos administrativamente, se poden alongar. Non queremos ver desde Betanzos en Común, esperemos, a pesar de que creemos que o está facendo, que a Xunta está dilatando os tempos a propósito para chegar coa súa noticia estupenda e boísima de cara ás próximas eleccións. Agardemos que non sexa así e que a preocupación polo Parque do Pasatempo sexa real e non meramente por votos. Como dixen, vamos a apoiar a moción porque entendemos que todas as solicitudes que se fan aquí son plenamente asumibles tanto por este grupo como polo Concello, e é máis, é o primeiro interesado en elo. Sabemos dunha partida orzamentaria que había da Diputación, un acordo que saliu aí en prensa, e que se plantexou tamén nos orzamentos do propio Concello unha partida suficiente para iniciar o proxecto. Entendemos que se pode empezar a preocuparse e a cuidar o pasatempo para mantelo, evidentemente dentro da cautela de que se é declarado BIC hai que actuar con el dunha maneira diferente a calquera outro tipo de edificación ou de recinto. E, bueno, non me estendo máis, como dixen, xa se falou moitas veces deste tema, vamos a apoiar a moción e nada máis. Grazas, señor alcalde. Ben, no BNG compartimos, obviamente, a preocupación sobre o estado que presenta o Xardín Enciclopédico do Pasatempo e, de feito, xa temos traído varias iniciativas, tanto no que vai de legislatura como nas anteriores, pola preocupación que nos move, así que, obviamente, non podemos facer outra cousa que votar favorablemente esta iniciativa que se nos presenta. Hai unha cousa que nos preocupa bastante con respecto ao pasatempo e ao seu crítico estado de conservación, é que vimos nos medios de comunicación, creo que foi a pasada semana, e como non temos máis datos por parte do goberno, e aproveitando que viña asunto a pleno, pois xa o preguntamos aquí, vimos nos medios de comunicación, dicía que hai un proxecto para actuar de inmediato no pasatempo, que pola información que se daba xa está mesmo presentado na Deputación. E nós, particularmente nós, de non ser pola Voz de Galicia, desde logo non teríamos constancia deste asunto, porque, claro, malia tanta transparencia, tanta contratación responsável, tanta comisión de patrimonio, que non se reuniu nunca, tanta comisión de pasatempo que tampouco se reuniu, e todos os medios ao noso alcance, pois o certo é que non temos recibido, cando menos, xa digo, no Bloque Nacionalista Galego, ningún tipo de información acerca da existencia deste proxecto, de quen o fixo, de como se contratou, nin de nada, mesmo indo as últimas actas de Xunta de Goberno Local achegadas, non. Nin nós, nin a veciñanza, porque obviamente tampouco hai ninguna información ao respecto no web e esta publicación se facía cos datos que o Goberno Local interesou de algún xeito filtrar, así que efectivamente aproveitamos o debate e o tema para pedirlles que nos aclaren en que consisten estas medidas urxentes que nos anunciaron xa polos medios de comunicación, quen firma ese proxecto tan delicado, non? Canto custou, porque evidentemente non é o mesmo facer eso que levantar un muro de bloques nunha parcela calquera e obviamente ten outras repercusións, non? E, bueno, xa postos por pedir, pediríamos mesmo que o colgaran no web ou cando menos poder miralo, termos copia. Porque, claro, digo isto porque se empeza anunciando un proxecto e se acaba tendo en realidade unha memoria valorada, un anteproxecto ou un avance, ou vai usted saber o que, de un informe, en lugar do que se leva tempo dicindo que se ten, non? Entón, xa digo, para poder opinar sobre ese, e mesmo facer achegas
a ese documento, pois nos gustaría ter datos, e insisto, datos, non propaganda, porque non son o mesmo, non? E a maiores desta cuestión, pois obviamente, outra cuestión que nos ocupa é o financiamento dese proxecto, porque claro, dicían que o Concello tiña que asumir o 20% dese proxecto que descoñecemos, e claro, o problema é, nós trouxemos varias veces propostas concretas, como renunciar a ese paseo que vostedes non queren renunciar para investir urxentemente no pasatempo, ou modificar o orzamento para meter partidas de investimento xa este ano no parque, que non foron escoitadas. Entón, nós obviamente estamos de acordo, e volvo un pouco sobre o tema, en que se continue a tramitación da catalogación como ben de interese cultural do pasatempo, como non tarde chega, mas nós entendemos que en paralelo a iso hai que actuar xa, que xa o vimos dicindo hai bastante tempo, a verdade, porque senón cando chega o diploma vai quedar bastante pouco que conservar e protexer do que pretendemos conservar e pôr en valor, non? Entón, esa é a cuestión, como pensan financiar, como pensan facer para modificar ese orzamento que acaban de aprobar hai 3 meses, se non conto mal, para incluir esa parte que presuntamente ten que pôr o Concello. Claro, porque, a ver, os datos que temos nin nos deron unha cuantificación aproximada de canto sería, nin nada polo estilo, non? Entón, obviamente, efectivamente, urxe non permitir que caduque a tramitación do ben de interese cultural, a ver se desta vez vai, mas surxe en paralelo actuar, porque forzar e a preocupación urxente e perentoria de andar na prensa anunciando cousas que non acaban de callar está moi ben, pero é moito máis urxente empezar a facer cousas e a investir realmente, porque se nos cae o pasatempo, non? E con esa reflexión remato esta primeira intervención, máis nada, moitas gracias. Portavoz popular. Gracias, señor alcalde. Pues bien, son ya varias las mociones debatidas en este salón de plenos en referencia a la situación crítica que atraviesa el estado del Parque del Pasatiempo. Y es incuestionable, por otra parte, el compromiso existente, creemos, en esta corporación con respecto al actual contexto de esta joya cultural y que creemos unánime por parte de todos los que conformamos este pleno. No tenemos ninguna objeción a los acuerdos que trae Betanzos Novo en esta moción, no tenemos ningún reparo a lo que siempre venga de forma positiva y en pro de la defensa y conservación de nuestro patrimonio. Si bien queremos dejar claro que el primero que debe mirar por su conservación es el Ayuntamiento de Betanzos, puesto que es de titularidad municipal, como todos sabemos, lo que nos óbice, por otra parte, para que se luche por solicitar y buscar ayudas en otras administraciones. Los acuerdos que hoy aquí nos presentan son obviamente procedimientos reglados y normativamente existentes en la legislación actual, como se habla del recurso de alzada, siendo un objetivo común llegar a un buen puerto en la tan deseada recuperación del pasatiempo. Por lo expuesto, manifestamos en este momento nuestro voto favorable a esta moción. Ahora bien, al igual que ha manifestado el portavoz del Bloque Nacionalista Galego, ante las últimas noticias vistas en la prensa sobre la posible llegada de fondos de la Administración provincial, este grupo municipal del Partido Popular solicita que se nos convoque de forma inmediata, siempre y cuando se tenga la totalidad de la información, para que se nos indique cuál será el destino principal de esos fondos. Si irán a actuaciones de urgencia inmediata o a financiación de un proyecto, al parecer, de restauración del pasatempo. En definitiva, que solicitamos que se nos indique a la mayor brevedad posible y en función siempre, como todos somos conocedores, de los tiempos, de los procedimientos que conllevan este tipo de partidas, cuál será la hoja de ruta de estos futuros fondos. Por ahora nada más y muchas gracias. Portavoz socialista. Ben, iniciando a intervención con respecto ao que é a declaración de Vic e os plazos que se poidan cumplir ou non, está o compromiso da Consellería correspondente en canto á tramitación do Vic, ao marxen de que, por parte do Concello, evidentemente, se faga o recurso de alzada para manter os formalismos correspondentes. Pero, bueno, todos esperamos e creemos que vai a ser así, que nun plazo non moi lonxano, pois podamos ter acadado a declaración de Vic deste parque enciclopédico. E en canto a labor feita polo Goberno, e aquí hai dous apartados ben diferenciados e creemos que se están levando a cabo, evidentemente, que todos estes procesos levan o seu tempo e todos quixéramos que foran bastante máis abreviados do que están sendo en esta e en outras cuestións, pero que
non se ve que haxa outras fórmulas para poderos axilizar máis. Por unha banda, a parte de elaboración de propostas técnicas e que xa foi feita, que todos coñecen perfectamente, e que foi feito por un equipo moi cualificado de arquitectos e outros técnicos especializados na materia e que serviron como elemento para plantexar a problemática do pasatempo para unha proposta técnica do Estado e a diagnose do mismo para xa a partir de aí, tanto desde o propio Concello como dirixíndonos a outras administracións, poidamos recabar fondos que todos sabemos e entendemos que van a ser moi importantes para lograr a recuperación deste lugar tan emblemático para Betanzos e os betanceiros. E outra labor importante e non menos importante é acadar o financiamento, e o financiamento neste momento hai un importante compromiso que xa está e é coñecido de todos por parte da Diputación Provincial da Coruña, na que vai a financiar inicialmente con 600.000 euros e outros 150.000 aportados polo Concello, co cual partiríamos xa de unha dotación económica de 750.000 euros, que é bastante probable que non cheguen para a rehabilitación total do pasatempo, pero sí para unha primeira fase onde se poidan resolver importantes zonas do pasatempo que en este momento están nas condicións que todos sabemos que están. En canto ás manifestacións que facía o voceiro do Grupo Nacionalista de algo lido non sei onde, realmente non sei a que se refire, nos desde o Grupo de Goberno non fixemos semellantes manifestacións, ou polo menos non nos consta en ningún lugar. E en canto a unha das apartados que se manifesta tamén dentro de a moción que presenta Betanzos Novo e a posibles deterioros que poideran agravarse nos últimos tempos e que poidan ter algunha repercusión, este mismo equipo de técnicos que xa elaboraron este anteproxecto están facendo unha revisión de lugares sensibles que poidan ter algún risco e en base ao que eles nos manifesten veremos de ter algunha actuación máis que xa propia de rehabilitación ou de conservación ou de restauración, senón de afirmación dese espacio para que non se deteriore e en espera xa de que se poida iniciar en un plazo máis breve posible unha contratación e unha restauración global do parque enciclopédico en as fases que económicamente se poidan ir levando a cabo. Portavoz de Betanzos Novo. Bueno, celebro que manteñamos neste tema, por fin, o consenso que tanto nos costou alcanzar. Vexo que todos estamos de acordo en que hai que continuar co proceso de declaración do BIC, que a Consellería se volve a retrasar, non sabemos por qué, porque non estamos falando dun expediente que se iniciara nin siquiera hai 6 meses, sino hai 35 anos, pero bueno, efectivamente, si non nos contestan no prazo dos 6 meses a solicitude presentada, pois o que só nos cabe a vía de presentar un recurso, e ese recurso si que o silencio se invirte, en vez de, se non resolven o recurso, o silencio sería positivo. Eso tería moitas ventaxas, porque xa entrarían as medidas de protección cautelar que prevé a Lei de Patrimonio Cultural, entrarían xa automáticamente a producir os seus efectos, polo menos na orde xurídica. En canto ás obras de emerxencia, vamos cara, non é só que se teña continuado o deterioro durante este tempo, senón que agora vamos cara ao inverno, onde se producen temporais, onde poden vir choivas fortes, onde se poden producir maiores daños. Tamén celebro que estén xa un equipo técnico revisando as instalacións por se hai que facer algún apuntalamento ou algunha actuación para que non se volva a producir un derrumbe como se produxo o ano pasado. Eso non nos pode volver a suceder. Temos que evitar a toda costa que o parque do pasatempo se siga deteriorando. Algúnas accións se fixeron, pero é o momento agora, antes de que empece o inverno, pois antes de que cambie a climatoloxía, pois de
consolidar o que haxa que consolidar. Ben, respecto ademais, quero engadir pois que ou solicitar ao goberno municipal que nos manteña informados puntualmente dos avances ou das actuacións que se vayan a acometer e que, bueno, nun tempo prudencial pense en convocar a esa comisión do pasatempo, pois eso, para ver cal foron os resultados da revisión que fixo ese equipo técnico, cando se interpuxo o recurso de alzada, como se está tramitando, en fin, todas as novas que se vayan producindo. Rogamos que se nos convoque esa reunión e se nos informe a todos os grupos municipais. Mais nada, moitas grazas. Portavoz de Vetados en Común. Nada máis. Portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde. Ben, eu supoño que coincidiremos en que coller a erva, podar unhas árbores ou unhas sebes ou mesmo amañar un camiño non é unha actuación de rehabilitación de patrimonio, non é rehabilitar no pasatempo, igual que barrer unhas rúas e amañalas non é investir nun casco histórico, ou que facer mochilas non é gasto social, ou que contratar unha empresa privada para que barra este salón de plenos non é investir en manter este edificio, non? Digo isto polo seguinte, é que de canto foi anunciando sucesivamente este goberno, desde que goberna, valga a redundancia, no aspecto patrimonial, no pasatempo, nada de nada, non? Segue a caer, segue habendo os mesmos problemas, efectivamente acaban de resumilos nas intervencións anteriores máis unha vez, e é que a nivel de protección do patrimonio, en lugar de actuar, bueno, é que é como se me din que mandaron coller a broza diante da fábrica da luz, porque supoño que coincidiremos que iso non é garantir a conservación do ben patrimonial. Digo isto polo seguinte, dicía o voceiro do goberno e do PSOE que preocúpalles buscar o investimento e que están buscando investimento para esta actuación de urxencia no pasatempo. E é que eu teño que volver ao debate orzamentario forzosamente, porque no orzamento municipal non hai absolutamente ninguna partida de investimento para o pasatempo. Hai unha partida de 160.000 euros que vostedes din que para o pasatempo, para obrar no pasatempo, din, que é para estudos e traballos técnicos, gasto corrente, capítulo 2, que dixeron que era do pasatempo. Mais no capítulo de investimentos, no capítulo 6, non hai esas cantidades que vostedes anuncian unha e outra vez para facer obra no pasatempo. Hai 100.000 euros que, si, efectivamente, seguindo a súa tradición de anos, poden ser, para o caso histórico, como dixeron, poden acabar no pasatempo ou poden quedar sin gastar, eso sí. Pero fondos, exprofeso, para investir no pasatempo, non hai ninguna das cantidades que vostedes están dicindo porque no orzamento non as hai. E nós, precisamente, por iso alegamos, na súa altura, pedindo que, cando menos, o dispendio en protocolo, en propaganda e na meta das festas fora a investimento a capítulo 6 xa para empezar a obrar de urxencia no pasatempo. E vostedes votaron que non tanta preocupación en obrar no pasatempo con urxencia non terán. E digo isto polo seguinte, teiman unha vez e outra vez, e pedíamos unha cantidade tan exigua como eso que suman protocolo, publicidade e a meta das festas, precisamente porque cos datos que temos non nos arriscábamos a facer recortes en outras partidas por se tocábamos algún servizo necesario para a veciñanza e demais. Entón, mellor 50.000 que nada, non? E digo isto, vostedes ainda acaban de volver a repetir que hai un compromiso firme da Deputación e non sei que, non recordo exactamente cal foi a expresión utilizada, supoño que nos vale unha que outra, pero vostedes saben que non é certo, que están outra vez mentindo a veciñanza. Hai algún modificativo de crédito aprobado na Diputación para facer fronte a eso que vostedes están anunciando? Non. Hai algún convenio asinado en vías de tal? Estarán preparando algún documento, pero non hai nada firme. De momento non hai nada relativo a eso que vostedes están anunciando. E o saben de sobra. E fixeron unha filtración interesada aos medios de comunicación para contar o que vostedes lles interesaba. Digo isto porque nós, antes de vir a este pleno, documentámonos sobre este particular. Digo, e miramos, evidentemente, o que había e o que non había para dar este debate. E, a ver, non entra dentro do noso ese itumás que vostedes habitualmente se traen cando se fala do que se fixo e se facer nos últimos anos, pero como o PP tamén se puxo de lado, tamén hai que recordarlo, porque o papel da Xunta aquí non é, bueno, yo os asesoro, é moito máis, isto é un patrimonio
único en todo o país e, obviamente, o que non pode facer a Xunta é poñerse de lado ou, como moito, financiar un programiña de voluntariado para dicir que algo fago polo pasatempo. Quero dicir, supoño que cando menos en eso tamén estaremos de acordo. Entón, obviamente, non é admisível que o goberno galego se poña de lado e con un obradoiro de verán, non recordo como era, un campo de traballo, perdón, de 15 días, diga que xa esa é a aportación do goberno galego á conservación do pasatempo. Insisto, porque supoño que coincidiremos que un traballo de xardinería, por bon que sexa, non é garantir a conservación do ben patrimonial. Supoño que en iso estaremos de acordo. Pois se non sei en que podemos estar de acordo. Entón, efectivamente, ten responsabilidade directa e non pode quedar en... eu xa dixen que vos iba a asesorar como tiñades que tirar co procedimento BIC. Si, remato, señor alcalde. Entón, evidentemente, desde o noso grupo, que veñan cartos da Diputación a investir no pasatempo, totalmente de acordo. Tiña que ver da Xunta tamén, insisto, e non abonda esa cuestión de nós xa estamos tramitando o BIC, que por outra banda é unha exigencia legal, non é que estén facendo nada gracioso. Entón, evidentemente, remato por onde remataba a primeira intervención. Si, non permitir que caduque o procedimento desta volta e a ver se o conseguimos, mas hai que actuar xa e o Concello xa tiña que estar actuando e ten medios para facelo e non o fai. E o papel da Xunta, que, en fin, impresentable de todo. Mais nada, señor alcalde, moitas grazas, o noso voto é favorable, como xa dixen. Portavoz popular. Gracias, señor alcalde. Únicamente reiterar nuestro voto favorable a la moción presentada por Betanzos Novo y volviendo a insistir en la solicitud hecha desde el Grupo Municipal del Partido Popular al Gobierno Municipal de que se nos convoque de la manera más inmediata posible cuando se tenga la información para que se nos informe sobre las partidas, si efectivamente hay al final un investimento provincial y a qué está destinado dichas partidas, nada más. Portavoz socialista. Vou me referir esencialmente á intervención que tivo o voceiro nacionalista, porque os outros voceiros se manifestaron o acordo de maneira xenérica con a proposta que aquí se fai, por algo que el reitera unha e outra vez e que, evidentemente, desde o goberno reiteramos tamén unha resposta similar, porque permanentemente, unha e outra vez, en distintas accións de goberno, trata de minimizar e ridiculizar a xestión deste goberno e fala si nos entendemos que é gracioso. Gracioso será vostede. Para nós non hai ningunha gracia en ningunha das actuacións que facemos. Facemos a xestión que se pode e hasta onde se pode e con a maior responsabilidade, pero non hai ningunha gracia. E en canto ás actuacións que se refire de se as ervas e barrer e restaurar, mezclando todo desa forma ridícula que fai permanentemente, creéndose vostede, sí, o gracioso de turno en este pleno, e este goberno sí tivo actuacións na conservación do pasatempo, non na rehabilitación de murais ou de estatuas ou de estanques, pero sí en outras labores onde se investiron máis de 100.000 euros no seu momento, para manter precisamente e evitar o deterioro a través das distintas canalizacións, das distintas sumidoiros e os pavimentos que estaban a filtrar auga a distintas zonas das covas e outros lugares e que podían provocar un deterioro que en este momento igual era máis grave. Eso tamén é conservar patrimonio, aínda que non vai esencialmente dirixido a esa parte máis vistosa que ten o pasatempo e que todos quixéramos ver desa maneira que esperamos vela en un plazo que non sea moi lonxano. Reitera permanentemente tamén que o Concello, que o Goberno renuncia ao paseo conocido como Paseo Mandeo, como paseo ao carón do río Mandeo, cando vostede sabe que podemos renunciar a ese paseo, evidentemente, pero ese financiamento non iría destinado ao pasatempo nin a outro lugar, simplemente renunciaríamos a ese paseo sin ningunha outra contrapartida a maiores. E en canto ao financiamento, polas maneiras e polas formas que ten a hora de intervir, tamén parece que o que desexa é que, en este caso, a Diputación non acabe financiando da forma importante que o vai a facer e, evidentemente, que tamén xa nos diriximos e teremos que seguir insistindo para que a Xunta tamén aporte unha cantidade relevante e que entre todos poidamos acadar os logros máis importantes para este parque enciclopédico. Entón, manifestar o voto favorable, a sensibilidade que todos temos por este lugar tan emblemático e que nos últimos tempos, por circunstancias que se diron e porque o deterioro está nunha situación que todos podemos ver, evidentemente votaremos favorablemente esta moción.
Ben, debatido o asunto, a verdade é que teño que puntualizar algunha das cousas que aquí se falaron. Primeiramente, con respecto ao tema da declaración de BIC, efectivamente, según os cálculos que nos fixeron os servicios xurídicos do Concello, termina a finales deste mes, o día 31 do 9. Paralelamente a isto, en vista de que non había contestación, se mantueron diversas xestións en distintas direccións. Primeiramente, o día 13 se lle pediu unha entrevista ao presidente da Xunta sobre este tema. Segundo, se mantuveron conversas co Conselleiro de Cultura en 2 ocasións e, últimamente, ca Directora Xeral de Patrimonio con respecto a este tema. Nos dice que siguen a traballar, eu lles vou a decir o que me han trasladado, que siguen a traballar no tema e que, independientemente dos 6 meses, que a intención é sacar para adiante o tema do BIC. Independentemente deso e do que haya manifestado, os servicios xurídicos do Concello teñen que temos un mes para preparalo, van a preparar un recurso de alzada, evidentemente, como creo que vai a ser o acordo que se vai aquí a adoptar en este pleno. Con respecto, vou ir por partes, con respecto á comunicación de daños, dicirlles que houve un contacto continuo coa Dirección Xeral de Patrimonio. E máis, o subdirector xeral estuvo persoalmente aquí evaluando os daños. E por consellos deles, precisamente, se nos dixo que non continuáramos co apuntalamento do muro hasta ver se dispoñía dunha cantidad superior ou dunha cantidad importante para facer todo en conxunto. Medidas, coincido en eso está e que dentro do posible se eviten novos daños. Evidentemente, os técnicos que van ali non van a ser adivinos. Tamén o vamos deixar bastante claro, porque antes de producirse ese derrumbo estuveran xa inspeccionando isto e non o habían detectado. O sea, tamén vamos a ter as cousas, creo que meridianamente claras. Con respecto a que hai ocultismo, hombre, a verdade é que é lamentable que se poida decir isto aquí, cando tuvemos hai uns días unha comisión e esta alcaldía lles dixo a todos que había un anuncio por parte de Presidencia da Diputación da intención de facer ese convenio. Que pasos leva ese convenio? Pois, evidentemente, como usted ben decía, expediente de modificación de créditos e, posteriormente, toda a tramitación que teña que facer a Diputación a nivel de intervención, a nivel de secretaría, a nivel de patrimonio, a nivel de contratación, todo o que teña que facer. Ocultismo, ningún, porque se está a traballar sobre un PEN que se lles facilitou a vostedes. A todos os grupos se lles facilitou un PEN. E sobre eso é o que se está traballando. Miren ustedes, se a prensa saca un proxecto, é un problema da prensa. Se non dan tal, e eu non estou acusando a nadie. Se non saben diferenciar o que é unha memoria valorada, un anteproxecto ou un proxecto, pois evidentemente, como comprenderá, nós non vamos a estar desmentindo este tema. Con respecto ao Camiño dos Caneiros, pois miren ustedes, isto ven do proxecto Mandeo. Non saliu como as cousas todos esperábamos. Saben precisamente que iso estuvo contratado pola Diputación no momento dado e tuveron que renunciar e indemnizar a empresa porque surdiron uns problemas de disponibilidade de terreos. Sábeno perfectamente. E, mire, Betanzos vai a intentar, polo menos, tratar de reconducir o tema, a ver se é capaz, porque o 27 de noviembre pasa a remanente de tesorería e intentar firmar un novo convenio, porque entendemos que eses recursos lle pertenecen ao Concello de Betanzos a través do Plan Mandeo. E se no momento dado a Diputación ou quen fora non vamos a entrar xa neso porque eso non move, a agua pasada non move muiños, pois as cousas non saliron como se pretendía, pois creo que non debemos de renunciar, porque, ademais, como dicía o portavoz socialista, o que se renuncie a 543.000 euros non quere dicir que se traspase para outro lado, así sin máis, e usted o sabe perfectamente. Con respecto ao patrimonio, con respecto ao mineiro do patrimonio, hombre, a verdade é que, pois miren ustedes, mire para a Gardería. Se a usted lle parece que iso non é recuperación do patrimonio, mire para Santo Domingo, mire para o lavadero,
que xa se leva intervenido 3 veces, que houbo que arriostrar unha zona que estaba a punto de derrubarse unha parte. Mire para San Francisco, mire para o mercado, e anticipo que, ademais, dentro de uns días van a empezar a cambiarse o tellado. O tellado, que era o que nos queda así de maior importancia. Ben, e díxeñes, hai uns días precisamente nesa comisión, que se iba a convocar en canto tuéramos unha definición máis clara. E, por certo, repítolle, non saliu do goberno municipal o anuncio ese. O goberno municipal chamárono a raíz de que a Presidencia da Diputación fixo estas manifestacións, que supoño que as facería con pleno coñecemento do que estaba dicindo. E creo que, ademais, creo que todos estaremos de acordo en que é o desexable. Outra cousa é que non sallen as cousas como todos deseáramos, porque isto non se vai arreglar en 2 días. Non se vai. Estamos ante unha obra complexa, un proxecto complexo e que vai necesitar moitos recursos. É dicir, non nos enganemos. 750.000 euros non van a ser suficientes. O pasatempo, se se quer recuperar en debida forma, este é un proxecto de restauración, un proxecto moi específico. E vamos a ver despois como se resolve en canto se dispoña da cantidad que se seipa dos distintos organismos, porque a Xunta manifestou a súa disposición a colaborar. Vamos a ver hasta onde chega esa colaboración. Eu podo dicir o que dicen. E eu, en principio, teño que confiar na palabra das persoas. Nada máis. Que se someta a votación, señor secretario. Sométese a votación o punto 8º, moción de Betanzos Novo sobre o Parque Histórico do Pasatempo. Votos a favor? Unanimidade. Sí. Bueno, vamos ver. Señor vocero do PSOE, para debatir hai que escoitar. Vai isto polo seguinte, cando eu utilicei a expresión graciosa non iba referida ao seu goberno, iba referida ao dereito de gracia e a que se a actuación da Xunta dentro da tramitación do BIC. Para debatir hai que escoitar. Eu xa non digo respectar a quen non comparte a súa opinión, nin, por suposto, compartila. Pero cando menos escoitar, non colleron a palabra ao aire para coller e usala, retorcendo e recorrendo a descualificación persoal de quen non lle ríe o que fai, o que deixa de facer, ou lle botan cara a algo. E descualificar personalmente con esa forma ridícula, el gracioso de turno, etc. Digo isto porque é pleno tras pleno. Pleno tras pleno, e o retrata vostede, e retrata os seus argumentos, ten o costume pleno tras pleno de recorrer a descualificación persoal cando eu fago unha intervención que non lle gusta sobre algo que fai ou non fai o seu goberno, ou que non fixo, ou que fixo desde o punto de vista do bloque, mal, ou ben, ou regular. E, xa digo, retrata a vostede, retrata os seus argumentos, home, e deixa moi claro que se ten que recorrer o insulto para debatir é que moitos máis argumentos que non ten. E digo isto porque levamos 6 meses que pleno tras pleno, tamén, un día sí e outro tamén, un día malo ten o calquera. Pero un día e outro recorrer a descalificación personal xa cheira. E despois, di vostede, eu non desexo que se frustre este financiamento da Diputación e que viñera outro igual da Xunta. Eu que desexo ter un goberno que simplemente lle di a xente o que hai. E non dá por feitos e por cazados osos vender a pel doso antes de cazar o que se di coloquialmente. Eso é o que desexo. Que o goberno me conte o que hai a min e a toda a veciñaza. Non as contas da leiteira que vota. Si eso é el gracioso de turno, si eso, sí, e pido amparo da alcaldía tamén, porque todos os meses recurso á descalificación personal, eu debato de política e fago valoracións políticas, non insulto aos seus compañeiros. Perdón, un momentiño. E aquí últimamente o recurso é... Eu procuro darlle amparo a todos, pero isto ten que ser en todas as direccións. Pero eu insultei ao señor Vázquez Lorenzo. Digo que chamelle payaso o gracioso de turno e las leyes. Non vou entrar nun debate con usted. Non, pídolle, por favor, que diga, se en algún pleno lle chame payaso o gracioso de turno ou cousa ao caso. Non vou a facer ahora... Pois a partir de ahora, se é a moeda de paja nesta sala, a partir de ahora empezo, e me quedo tranquilo tamén. Eu digo en todas as direccións. Non dixen na dirección... No, pero casualmente son sempre na mesma dirección, é o que eu estou pedindo. Ben. Non lle pido que estean de acordo comigo, nin co que veña a defender aquí. Pido un mínimo de respeto democrático, como outro día, que era un can e demais. Ben, termino o seu tempo. Sí, simplemente 30 segundos. Mire, cando vostede intervén, non intervén Enrique del Río, intervén ao seu criterio político.
E cando me dirixo a vostede, non me dirixo esencialmente a Enrique del Río, dirixo-me esencialmente á súa intervención concreta. E as súas intervencións concretas, vostede que ahora recurrentemente se dirixe a este voceiro ou a este grupo político, son exactamente igual sempre tamén. E para chegar a unha conclusión, como en este caso, que é votar a favor de unha moción, ten que antes facer un percorrido ridiculizando a xestión deste goberno. E iso faino permanentemente, permanentemente. Incluso estando de acordo ca propostas que se fan na moción, sean de outro grupo ou sean deste grupo. Por tanto, a súa intervención é a súa, e a deste grupo e a deste voceiro é a nosa. Si en ningún momento pretendín ofender nin personal nin ao grupo político, simplemente a filosofía da intervención. E fainas así unha e outra vez, por tanto, se a sigue facendo así, é claro que desde este grupo e deste voceiro en concreto, vámonos a seguir facendo da mesma maneira. Trataremos de evitar en todo o posible calquer calificativo que se algo dixen que non lle asentou ben, retiro e nada máis. Pero a filosofía da intervención é esa, da súa e da nosa. Señor secretario, punto siguiente.